Así sona o berro desesperado da hostalería pontevedresa. Case un centenar de establecementos do centro da cidade baixaron o enreixado este mediodía e substituíron as bandexas por cazolas para facerse oír. As restriccións anti-Covid están rematando cun sector que leva dende marzo ferido de gravidade. Eu pillarome con 4 locais e o que realmente traballaba de verdade levo 8 meses pechado. Teño moitos traballadores que estaban no ERTE, os sacamos porque dixeron que podíamos abrir. Hai que cumplir certas medidas sanitarias, pero que están matando o sector non nos dan ningún tipo de asunto. Ningún tipo de facilidades e, bueno, basicamente que queremos comer. As limitacións de capacidade, os horarios, os peches perimetrais, as reunións só permitidas entre convivintes son medidas que os están a asfixiar. Tamén piden rematar coa improvisación e que non se repita a situación do pasado venres, cando se aprobaron novas restriccións que tardaron só 3 horas en entrar en vigor. Para mí son iluminados, non teñen outro nome. En tres horas de facer eso non ten ningún sentido. Moita xente mercou carne, peixe, tiña reservas. El tema de convivientes, el tema de cerrar a las 11 y demás, pues se nos está complicando muchísimo el tema. Y lo único que queremos es eso, luchar un poquito por nosotros y ya no por hostelería, por el comercio pequeño, por los autónomos. Non comparten a idea de que a hostelería é o foco principal dos contagios nesta segunda vaga da pandemia. Insisten en que eles son os primeiros interesados en cumprir, pero reclaman que non se lles deixe atrás. Hay que estar confinado, nos parece muy bien y perfecto. Ahora bien, siempre y cuando no nos dejen tirados. Es decir, nosotros cerramos, pero con ciertas ayudas para nosotros poder seguir adelante y poder dar de comer a nuestras familias, que es lo único que pretendemos. Pedimos axudas, xa, porque non podemos máis, porque algúns pedimos xicos, pedimos tal, e non temos cartos para pagar eses xicos, xa. Porque as exixencias son continuas, pero as axudas aseguran prácticamente nulas. E recordan que se a hostalería cae, son moitos os que irán detrás. Hai compañeiros que quedaron polo camiño, que tiveron que cerrar os seus locais para non poder abrir nunca máis, e, bueno, e moitos estamos na corda floja, a verdad. Unha voz tamén por todos, non? Por todos os autónomos, o pequeno comercio, toda a cadena que formamos a hostelería, sobre todo, porque dende o productor ata nós que vendemos o produto final. A intención do sector é prolongar as mobilizacións e xa están a organizar unha gran manifestación na cidade, cumprindo con todas as medidas de prevención. Máis que nada, facernos un pouco visibles, que estamos aquí e non o estamos pasando ben.